Queremos, como cada ano, darlle a benvida a todos vostedes, amigas e amigos, con música. Permítanme agora que lles presente as persoas que conforman a presidencia deste acto. Don Carlos Varela García, Fiscal Superior de Galicia, dona Teresa Conde Pumpido Tourón, Presidenta do Consello Consultivo de Galicia, don Francisco Fernández Rey, Vicesecretario da Real Academia Galega, don Anxo Lorenzo, Secretario Xeral de Política Lingüística, don Alberto Pazos Couñago, Deputado provincial en representación da mesma, don Xosé Antón Gómez Segade, catedrático de Dereito Mercantil da Universidade de Santiago de Compostela e membro do xurado deste ano, e don Xosé González Martínez, presidente da Fundación Lois Peñanovo. Moitas grazas a todos pola súa presenza. Quero saudar expresamente a don Carlos Antonio Fernández Castro, presidente da FEGAN e exalcalde do Concello de Ames, así como os concelleiros presentes iba a decir na sala, pero non na sala, senón neste fermoso patio, uns do actual equipo do goberno e outros do anterior, pero que moito tiveron que ver coa política lingüística desenvolvida no Concello e que os fixo acreedores dos méritos para recibir hoxe este premio. Moitas gracias pola súa asistencia. He de agradecer tamén a presenza do xefe superior de Policía de Galicia, don Luís García Mañá, e da ampla representación do Corpo Nacional de Policía que hoxe acompañan a un dos premiados, do subdelegado do Goberno de Pontevedra, don Denfil Fernández, do subdelegado do Goberno en Ourense, don Camilo Ocampo, don Manuel Puga Pereira, presidente do Consello Social da Universidade, e, como non, a todos vostedes. Os premios Peñanovo cumpren xa 17 anos. Unha longa traxectoria na que buscamos sempre a creación dun espazo de reflexión e traballo sobre as cuestións que afectan a nosa lingua, intentando recoñecer o labor daquelas institucións, individualidades, empresas ou colectivos que procuran coas súas achegas e traballos un futuro mellor para o elemento máis definitorio da nosa identidade, o noso idioma. Durante todos estes anos, sempre tivemos ao noso carón a forza dunha figura excepcional, don Francisco Fernández del Riego, o noso presidente honorífico, falecido hai uns meses. Lembramos con agradecido e garimoso sentido a súa figura, palabra e xestos de amizade que sempre demostrou connosco e coa nosa fundación, a que sempre aportou o seu espírito emprendedor e o seu apoio incondicional. A lembranza do seu recordo e as súas ensinanzas son unha esperanza de futuro para a nosa lingua e identidade. Tamén os premiados deste ano son, porque todos eles, co seu esforzo e traballo, compromiso e aportacións, nos unen coa tradición do noso pobo. Adoítase decir que para que un mestre exerza un magisterio inmediato debe reunir 3 condicións: que teña algo que ensinar, que queira ensinar, e que se mergulle inteiramente na obra de avalar os espíritus, amosando un cariz combativo que suscite entusiasmo ardoroso. Esas 3 condicións as tiña don Paco, don Francisco Fernández del Riego. Ensinou porque tiña moito que dicir e exerceu o seu magisterio socrático. Cultivou a oratoria, a prosa e o periodismo. Fixo de todo, como os intelectuais da xeración nós. E esa para sempre unha figura senlleira das insuperables que quedarán unidas permanentemente a Galicia xunto con Cunqueiro e Otero Pedrallo.
Como vimos facendo dende hai moitos anos, volvemos unha vez máis a este escenario histórico para esconxurarmos o medo que nos tolle. É certo que as dificultades que ten Galicia son moitas. Dificultades de todo tipo, económicas e sociais, fundamentalmente. Esas circunstancias van, no futuro, a modificar modelos de convivencia, pero, sobre todo, poñen os sinais da nosa identidade nacional nunha encrucillada. En definitiva, estamos a vivir un tempo de remuda. A Galicia do século XXI non é a de hai 20, 30 ou 40 anos atrás. Hoxe, as contradicións precipitáronse convulsionando os alicerces das nosas estruturas sociais, económicas e mesmo culturais. En pouco tempo, pola dinámica dos feitos, atoparémonos vivindo nunha Galicia distinta de noutrora. O futuro pódenos engulir. Se non somos, ademais, quen de resistirmos a presión que exerce sobre nós os efectos da globalización. Na sociedade galega estánse a producir cambios cualitativos que todos, en conxunto e individualmente, debemos afrontar para que as nosas peculiaridades que nos definen como pobo, con cultura e lingua de seu, pervivan. Pero para iso compre un rearme de métodos axeitados a esa realidade na que estamos mergullados. A crise demográfica, a desertización dunha parte do país e a presión inmigratoria constitúen hoxe os tres problemas fundamentais, ao meu modo de ver, para a vertebración de Galicia. A concentración do 55% da poboación na franxa atlántica, nas grandes cidades e nas súas áreas de influencia, é dicir, as áreas metropolitanas, son un problema cuxa solución exixe políticas imaginativas e incisivas para evitar que se eslúan os nosos sinais de identidade nesa nova realidade sociolóxica que se aveciña. É fundamental que os poderes públicos, coñecedores destes profundos cambios, actúen con formulacións eficaces para que a cohesión se faga cos elementos da nosa tradición cultural. Porque non podemos excluir a hipótese de que estamos mergullados nunha crise en cadea e que daquela as regresións económicas, sociais e políticas entrañen que se deteña a galeguización do país. Non é a primeira vez que Galicia vive unha crise. Houbo antes outras. Lembremos os anos da sangría migratoria que deixaron as nosas aldeas baleiras de xentes que procuraban nos continentes de alenmar outro futuro mellor que o que tiñan aquí. Foron tempos difíciles que situaron o corpo social galego na indefensión total. Malia esas circunstancias, sempre houve respostas que nos salvaron, porque nos países de acollida, os galegos e galegas souberon avivaren o lume da galeguidade que fomentou e protexeu eses nosos valores patrimoniais. Os poderes públicos galegos deben abordar a crise económica social pola que atravesamos sen descoidar o desamparo da lingua e a cultura galega. Se decía que non hai que excluir a hipótese de que estamos mergullados nunha crise en cadea e que daquelas regresións económicas e sociais e políticas paralicen a tarefa urxente de regaleguizar Galicia. As políticas culturais, polo tanto, das nosas institucións públicas e privadas deben reformular as súas estrategias e abordaren con profundidade programas de inculturización dos inmigrantes que hoxe poboan as nosas vilas e cidades e tamén deseñar un novo discurso para impedir que unha parte dos galegos se desentenda da cultura material e inmaterial que os seus maiores lles legaron. En esta tarefa, que é de todos, non valen actitudes vitimistas de ladaíñas que sinalan a causa dos problemas que nos aqueixan no nihilismo institucional. As institucións están dirixidas por cidadáns que fan parte da sociedade civil. Unha sociedade civil débil dá lugar, lóxicamente, a institucións sen pulso. Por iso é preciso o concurso de todos. A autenticidade dos nosos comportamentos e manifestacións son a clave para que Galicia sexa cada vez máis galega. E moitos galegos aínda niña o medo a manifestárense íntegramente galegos. Galegos na lingua, na arte, na política.
Galego, sobre todo, en todas as afirmacións da nosa vida individual e tamén colectiva. Ese medo a seren demasiados galegos, dicía Lois Peñanovo, non é máis que o remol do lume da servidume histórica que se foi transmitindo a través da cadea xeracional. Para superarmos estas eivas e reconducir a galeguización, compre autenticidade. Fago fincapé, unha vez máis, nesta idea, porque é necesario, máis que nunca, unha nova pedagogía social para facer ou levarmos a cabo este empeño de atraermos a un sector da sociedade que permanece a amarse do cuidado do noso patrimonio. A firmeza nas conviccións e a variedade de recursos na didáctica que se teñen que empregar determinarán o éxito do obxecto de conquerirmos unha Galicia máis de noso. Temos que mirar o futuro con optimismo, pero sabendo tamén que as dificultades que temos son moitas e hai que afrontalas. Os exemplos dos premiados de hoxe deben ser imitados, por iso eu remato dicindo que hai que ser galegos agora e sempre, sempre galego. Moitas grazas. Por fortuna para todos nós, o ermo dos comezos da normalización lingüística nas administracións públicas converteuse nun souto comunal onde medran novos e distintos proxectos. Nalgúns casos, inesperadamente, vizosos e orixinais. Eses proxectos enriquecen con xenerosidade o mosaico do galeguismo nas institucións públicas. Os premiados deste ano, dunha forma consciente e concreta, fan posible que o prestixio da nosa lingua sexa cada vez maior, como maior vai sendo o número de galegos e galegas dispostas a secundárenos con outras iniciativas regaleguizadoras. Esa é a cuestión, regaleguizar Galicia. Non podemos perder a ilusión da tarefa común de facer que Galicia sexa cada día un pouco máis galega. O xurado que otorgou os premios deste ano estivo composto, entre outros, por don Gonzalo Amoedo López, membro da Fundación Lois Peñanovo e escritor. El será o encargado de dar lectura á acta de concesión destes premios. Reunidos na pousada de Soutomaior o día 20 de maio de 2011, os membros do xurado dos premios Peñanovo, que na súa 17ª edición estivo composto por don Ramón Lorenzo Vázquez, académico da Real Academia Galega e premiado da edición anterior, que actuou como presidente, don Xosé Antón Gómez Segade, catedrático de Dereito Mercantil da Universidade de Santiago de Compostela, don Miguel Barros Puente, editor, doña María Xosé de Besa Fernández, funcionario do Concello de Valga, don Gonzalo Amoedo López, funcionario do Concello de Redondela, que actuaron como vocais, e doña Carmen Pérez Vaquero, que actuou como secretaria. Logo de deliberaren sobre as propostas presentadas, acordan conceder os premios deste ano. O Concello de Ames, polo desenvolvemento dunha política lingüística dirixida ao fomento do uso do galego nun concello cunha poboación moi nova e na que existe unha porcentaxe nada desprezable de inmigrantes, sobre todo mulleres que exercen un papel relevante na transmisión da lingua familiar. Polo seu dinamismo na conformación de actividades culturais orientadas aos diversos estamentos que conforman a sociedade, o que fai que os usos lingüísticos se consoliden e sexan modelo para os demais concellos de Galicia. A dona Alba Nogueira López, profesora de Dereito Administrativo da Universidade de Santiago de Compostela, pola súa traxectoria profesional no exercicio da docencia, transmitindo ao seu alumnado os valores da identidade galega nun centro académico no que precisamente non prodigan exemplos de profesorado a prol da nosa lingua. Polas súas publicacións e participación en congresos e simposios nos que defende o uso do noso idioma. Por todo isto, considero o xurado que a súa aportación ao proceso normalizador exemplifica o papel da muller na defensa da identidade de Galicia. A don Xosé Rodríguez Cruz, funcionario do Corpo Nacional da Policía na Comisaría Provincial de Ourense, polo traballo desenvolvido ao longo de moitos anos defendendo a nosa lingua no seu ámbito profesional e a través de innumerables traballos de investigación etnográfica e antropolóxica. O xurado manifesta que a súa actitude militante a favor do idioma galego no ámbito policial determina unha revalorización do feito diferencial galego no resto do corpo. E sendo as 14:35 horas, dase por rematada a xuntanza do que como secretaria deu fe, asinando ao pé os membros do xurado. Os premiados desta nova edición son a expresión da dignificación permanente da lingua galega nos ámbitos onde desenvolven cada súa actividade.
Don Xosé Antón Gómez Segade, catedrático de Dereito da Universidade de Santiago de Compostela e membro do xurado, ten agora a palabra para facer unha avaliación dos méritos que concorren neles. Boa tarde, autoridades, señoras e señores, amigas e amigos, premiada e premiados. Cando nestes últimos días de xuño dos últimos anos, aínda que non sempre, sube este altiño onde está o castelo de Pedro Madruga e ve embaixo o verdugo cuberto do verdor, sinte como bican nas tempas eses ventos que traen do pasado as xentes que fixeron este edificio, que foron os vosos antergos, os meus antergos, e que falaban galego. Porque en Galicia o primeiro idioma que se falou foi o galego. Foi a primeira lingua románica que se falou en Galicia. Por tanto, constitúe un acto emocionante, constitúe un premio inmerecido para min que só aceitei por obediencia de vida, por imperativo legal. Terlles que falar esta tarde para lembrar algunhas evidencias como esta e para facer unha lostregante lembranza simplemente dos moitos méritos dos premiados. Gracias, en primer lugar, á Fundación Peña Novo, porque cando nos fai subir aquí a finais de xuño de cada ano, xúntanse varios elementos simbólicos fundamentais. Estamos no castelo de Pedro Madruga, de Soutomaior. Estamos asistindo a un acto organizado pola Fundación Peña Novo, o primeiro concelleiro nacionalista eleito en Galicia no ano 1920, na cidade da Coruña. Estamos, por tanto, facendo unha homaxe á nosa historia, que non é grande, que non é brillante, xa o teño dito moitas veces, xa o decía Risco, xa o dicen todas as nosas xentes, pero é a nosa. E estamos falando dunha lingua que non é falada por centos de millóns de persoas, pero é a nosa. E foi a dos nosos pais, e a dos avós, e a dos bisavós, inda que agora non fale galego algún que fale solo castelán, os seus avós, os seus bisavós falaban galego, se eran nados nesta terra. E, por tanto, estarmos esta tarde aquí é unha honra para min, un privilexio e unha retesía para o futuro. Gracias á Fundación Peña Novo por continuar ese ronxel dos devanceiros e por seguir erguendo o facho do noso propio ser, entre o lusco e o fusco da nosa conciencia, entre a sombra do que somos e do que creemos ser e do que non somos, sempre queda a alma da palabra, porque a palabra, a lingua, como decía Feuerbach, das Wesen des Christentums, é a esencia da liberdade. E a palabra na nosa lingua é a quinta esencia da liberdade. Louvanza dos premiados e da premiada. Os premiados acabase de ler os seus nomes e o resumo dos méritos que se fai na acta do xurado. En primeiro lugar, o Concello de Ames. É casi unha tradición que nos premios Peña Novo haxa un concello, que na trepia de premiados nos últimos anos haxa un concello. A min parece unha medida moi axeitada, porque a socialización, a renovación, a regalización, como dice o letreiro de Galicia, ten que comenzar polos concellos, que é onde está o cidadán máis perto da vida pública. Os conselleiros, os ministros, fican moito lonxe, que diría o portugués. E isto está moi perto. E as beirarrúas, e a luz, e iso é o de todos os días. E, por tanto, que aí que recenda galego, que se fale galego, que se introduza o galego, que se axude a seren galegos os inmigrantes, como se fai en Ames, a xente nova, sin perder as súas raíces. Porque asumir a realidade desta terra non significa obligar a ninguén a perder o seu, porque tampouco a nosa xente, os nosos emigrantes, o meu pai, cando tivo que sair,
tampouco perderon as raíces, e non quixera que ninguén as perdera. Simplemente que asuman a realidade deste entorno no que van a facer a súa vida. Por iso, antigo alcalde, non sei se é o novo alcalde, non se premia alcaldes. É igual a cor política que teñan. Galicia será distinta, non serán necesarios os premios Peña Novo, nin Día das Letras, nin nada, cando eso este asumido, cando sexa igual. Porque, ao final, que máis ten? Que un sexa de alcalde do BNG, do PP, do PSOE, de non sei que, de independentes por Cachamuíña. O que importa é que está en Galicia. E iso ten que ser un tema transversal. Hai xente que non o entende así, e así nos vai, entre outras cousas. Por tanto, noraboa o anterior e noraboa o novo. O novo por dúas razóns. Polo seu triunfo electoral e porque eu estou seguro, señor alcalde, que usted fará o que decía Aristóteles na política, que para un bo goberno non é necesario unha boa lei, senón unha boa persoa. E, por tanto, ademais de cumprir as leis, por suposto, hai que ser boa persoa. E boa persoa é saber onde se vive. E non se vive na Quinta Avenida, e non se vive no Champs-Élysées. Vívese nun concello moi importante, un concello moi importante que medrou extraordinariamente nos últimos anos e que constitúe hoxe un faro para os outros concellos de Galicia. Que non se rompa ese labor, señor alcalde, porque vai haber problemas, vai haber que facer recortes, pero o enfermo que está sendo asistido e recibindo o suero, non se lle pode cortar o suero porque morre. Haberá que, ao mellor, aforrar quitándolle a televisión que ten no cuarto, outras cousas, pero non o suero. E o galego é o suero da nosa vida, é a causa da nosa vida. Se perdemos eso, seremos uns seres anónimos neste mundo. E por moita globalización que haxa, o small sigue sendo beautiful, o pequeno sigue sendo fermoso, e as linguas siguen existindo. Mais aínda, ás veces esquéncese, a globalización tamén facilita que espallarse e darse a coñecer no mundo. O segundo premio foi para don Xosé Rodríguez Cruz. Arraiano como a min. El alén o Alto de Fumaces, eu daquén o Alto de Fumaces. Que dicir do seu labor nun lugar no que non sempre foi, nin é fácil, supoño, empregar no negocio un diario galego. Non sempre foi fácil. Nin é fácil, nin é grato ás veces actuar, como diría o inesquecible Fermín Bouza, como nao senlleira e ser un raro, porque un non está nos parámetros ordinarios. Por tanto, esa labor vital, ese compromiso vital, é un mérito impagável, querido amigo. Pero, ademais, do negocio de todos os días, aínda contando coa complicidade de algún alto mando, tamén ourensán, mergullado na realidade do país, aínda así é complicado, pero ademais do negocio de todos os días, Xosé Rodríguez Cruz dedicou o seu ocio a mergullarse aínda máis na realidade do país, en traballos ciscados nunha manchea de artigos en revistas de todo tipo, en libros sobre a etnografía, a prehistoria e os costumes do país, os petos, os camiños, os topónimos, as historias, as tradicións, as lendas. Algúnas sonanme, porque son as que eu vivín, as que me contaba o meu pai e o meu avó alá polas terras do concello de Oimbra, na montaña de Santa Ana, que usted coñecerá, subindo de Oimbra por Bousés, Casas dos Montes, hasta Espiño e Videferre. E, por certo, se mo permiten, voulle pagar unha débeda que el non sabe que eu teño con el. E vou non facer aquí públicamente, co seu permiso.
Cando eu tiña 6 meses, sei que fiquei entangarañado. E o neno, que iba moi ben, pois ficou encrequenado, non lle paraba a comida no corpo, empezou a adelgazar e non sabían que facer en Espiño, na terra do meu pai, onde eu estaba de neno. Entón, leváronme, o meu pai colleu unha besta e levou unha verín ao médico. E o médico, despois de analizar, sei que dixo que o mellor sería que xa levara o certificado de función do meniño, é dicir, de min, para non facer a viaxe outra vez. Porque, claro, subir a montaña de Santa Ana hasta Videferre, pois realmente era unha tarefa que tampouco era recomendável. E perder o tempo co meniño. Pero, claro, ao chegaren á casa, a miña nai, que quedara na cama, enferma, o meu avó, a miña madriña, dixeron, bueno, pois, en fin, pero, home, pero algo hai que facer. E entonces, no lugar, dixeronlle que había unha capeliña que curaba os entangarañados. E alá me levaron o meu pai e a miña madriña no colo. Chegaron á capela, espíronme, meteronme na pía de auga que había na rocha, sempre con auga. Colleron unha cuncha e botaronme auga polo corpiño, debín tremer moito, pero, claro, obviamente non está no meu arquivo da memoria. Deron 9 voltas arredor, deixaron a roupa que eu levaba, puxeron outra roupa nova e volveron á casa por outro camiño. E cando chegaron, xa comecei a estirar as pernas, parece ser. O día seguinte xa comín algo e non o botei por baixo. E a semana xa estaba desentangarañado. Pero no arquivo da miña vida faltaba ese lugar da memoria porque a miña nai morreu. O finado do meu pai e a miña madriña esqueceran o nome do lugar. E eu tiña ese baleiro. E un día vi nun escaparate un libro que poñía Mitos e crenzas da Raya Seca. E alá fun compralo inmediatamente. E comecei a follar, non buscaba en concreto a clave para atopar para encher este baleiro do meu libro vital, senón que, bueno, por ver máis lendas e máis historias da Raya Seca. E lendo, chego e descubro o lugar, a capela na que se dan 9 voltas, na que tal, que se deixa roupa lá, a Nosa Señora do Engaraño ou das Necesidades, no lugar de Castelóns, perto de Souteliño, xa cruzando a raya. Aínda non fun, pero teño que ir, porque ese é un lugar da miña memoria, é un lugar da miña vida. E creerédelo ou non, pero desentangarañado quedei. Home, fixeronse milagres, o que non me convertiron foi en Robert Redford, pero eso xa sería demasiado. Pero aquí cheguei, dende aquela. Gracias, pois, por axudarme a encontrar este lugar da miña memoria persoal. E fago, por tanto, cumprimento desta débeda que acabo de recoñecer públicamente. E a terceira premiada é Alba Nogueira, profesora de Dereito Administrativo, habilitada como catedrática, hai pouco, alumna miña en tempos e hoxe compañeira no claustro da Facultade de Dereito de Santiago. Non vou ser imparcial ao falar de Alba Nogueira. Non podo nin quero ser imparcial, porque coñecina cando era unha mociña, estudiante, e agora teño o privilexio de estar xunto a ela como nova aínda profesora e faro esperanza xunto con outras xentes desa Galicia de futuro. Podía dicir moitas cousas de Alba Nogueira, podía falar da súa formación
das súas inquedanzas intelectuais, do seu carácter, da súa abertura ao mundo con estadías en universidades europeas e americanas. Podía falar dos seus estudos sobre o medio ambiente, da súa tese de doutoramento, da súa preocupación pola lingua. Podía falar da súa preocupación do país, porque Alba non se pechou na Torre de Marfil da universidade, nin tampouco se sentou no diván para disfrutar da herdanza recibida, senón que se comprometeu e se compromete todos os días co ensino, coa universidade, co país. E, por tanto, é unha satisfacción ver que hoxe se dá un recoñecimento a ese labor que, igual que no caso de Xosé Rodríguez Cruz, é difícil. Hai que ser contra a nosa vontade nausenlleiras en certos lugares. Un non quixera ser nausenlleira andando á toa polos mares, pero ten que serlo contra a súa vontade, porque hai lugares en que costa, inda que sigue existindo o que non sei como chamarán os expertos, porque o da diglosia agora xa non se leva, pero eu penso que a siga habendo, e que hai cousas que a xente sigue pensando non sei en que, e sigue tendo vergonza, e sigue dicindo, se me permiten, parvadas, como que non se poden decir as cousas técnicas en galego, como se... En galego pódese dicir todo. En galego pódese dicir todo. Pódese comenzar, por suposto, que para tomar conciencia do país, destes ceos, dos horizontes, compren as palabras, e compren as palabras da nosa lingua, como dicía Georges Bernanos nun libro moi divertido, La France contre les robots, xustamente para tamén salientar a importancia da lingua, neste caso do francés. É preciso a palabra, pero a palabra tampouco pode quedarse no falar de chouza a chouza, no falar da taberna, nas brincadeiras, que é o que algúns creen que é galego, e din os tacos en galego solo, e as palabras grosas en galego, pero, en fin, pensan que decir servidume, ou decir hipoteca, ou decir partillas, pois, bueno, non sei, ou non queda fino, ou non se entende, ou usufruto. Esquecendo que, ao final, sobre todo en termos técnicos e no dereito, o galego ven do latín, e, por tanto, é igual que o portugués, que o francés, que o italiano, con lixeiros cambios, e non ten sentido, non hai que ter esa vergonza. Teño que terminar, me parece, porque me puxeronme uns límites de tempo, porque, senón, isto, o difícil é comezar. Despois, rematar é fácil en teoría, pero é difícil, porque algúns, sobre todo, como diría a miña muller, enrollámonos como persianas. Pero, en fin, eu estoulles falando, amigas e amigos, non estou falando polo libro, non estou falando do políticamente correcto, non estou falando co corazón, como hai que falar nun lugar como estes. Cando se chega, é que cando un chega a estes lugares de Galicia, como Anteo, ao tocar esta terra recobra forzas e colle pulo. E non podemos esquecer que se morre o galego, morre algo de nós. E non podemos esquecer que o galego é, aínda que sea un tópico, aínda que xa o teña dito Pessoa e moitos outros, é o noso escudo, é a nosa patria, é a nosa lingua. E por eso eu sinto unha enorme tristura cando hai xente que di que o galego non é útil, o cual non só é unha mentira, é unha parvada por riba, porque os galegos temos a ventaxe que non ten ningún outro pobo peninsular, que podemos chegar a 800 millóns de persoas, 500 vía castelán e 300 vía portugués a través do galego. Por tanto, unha oportunidade absolutamente incrible. Ainda que, por certo, resulta sorprendente que non haxe ningún instituto en Galicia no que se estudie o portugués como lingua estranxeira, que eu saiba, o mellor estou equivocado, pero sorprende, porque, bueno, é unha porta que non ten ninguén. Se van a Buenos Aires verán que os letreiros están da cidade, os sinais están turísticos en español e en portugués.
Por tanto, nós podemos entrar pola doble vía. Leemos e volvemos a ler para recrearnos na leitura nos dous idiomas que comprendemos. E o galego é nos a ponte para iso. Por tanto, sinto tristura que o galego poida chegar a convertirse nunha lingua ritual, nunha lingua que se fala nos mítines, nos xogos florais, en actos como este, pero despois xa tomando café distendidos, non se fala. E iso sería como ter unha gaiola de sílgaros nun país sen paxaros. E sinto a mesma tristura que sentiría estando nun lugar dunha praia a que non chega ao mar. E hai que vigorizar ese país e esta terra nosa. E hai que, por tanto, erguer a frente e non perder a esperanza. Eu, cando me entran estas tristuras, cando me entran estes desacougo, alonxo as fantasmas pensando en momentos como este e en persoas como os premiados. Porque eles son a Galicia do futuro. O Concello, porque o Concello sigue, inda que cambien os alcaldes. E é prácticamente inmorrente. Bueno, ainda que mellor hai que fusionarse e tal, pero bueno, pero sigue de outro xeito. Pero seguirán. É Xosé Rodríguez Cruz, Alba, son a Galicia do futuro. Son a Galicia do futuro. E como diría Pessoa, dame rosas, rosas, e lirios tamén. Dalias, crisantemos, violetas, xirasois. Eu, en relación ca lingua e co idioma, amigas e amigos, querida Carme, xa remato, de verdade. Falando da lingua, falando do país, quixera rematar tomando emprestadas algunhas palabras do heterónimo de Pessoa de Álvaro de Campos. E dice Álvaro de Campos, se podías aplicar, e eu quero aplicala a este acto no que estamos, a lingua que defendemos, o futuro no que esperamos. Hai, sen dúbida, xente que ama o infinito. Hai, sen dúbida, xente que desexa o imposible. Hai, sen dúbida, xente que non quere nada. Son tres tipos de idealistas. E eu non son idealista. Eu son un pragmático. Eu amo infinitamente o finito e terrenal. Eu desexo imposiblemente o posible. Eu quero todo, e máis se é posible, e mesmo inda que non sexa posible. Moitas gracias, amigas e amigos, e noraboa aos premiados. Moitas gracias. E chegamos ao momento central deste acto, a entrega dos premios. Premio Lois Peñanovo, o Concello de Ames. Recolle o premio don Santiago Amor, alcalde do Concello. Entrega o premio don Carlos Varela García, fiscal superior de Galicia. Autoridades, membros da Fundación, galardoados, concelleiros e compañeiros da Corporación de Ames, amigas e amigos. Profesor Segade, teña por seguro que en Ames non lle imos a quitar o suero a ese enfermo do que falaba. Ames é un concello de case que 30.000 habitantes, con dous núcleos urbanos de poboación, o Milladoiro e Bertamiráns, que se asenta sobre unha superficie de 94 km cuadrados a carón de Compostela. Somos un concello moi vivo e dinámico, cun forte crecemento derivado de diversas razóns históricas e presentes. Entre elas, a chegada de moitos inmigrantes en busca dunha vida mellor. Nenos e mozos de Ames e persoas de outros países que veñen ao noso concello en busca de traballo son grupos que debemos de coidar especialmente, porque a lingua sempre é riqueza. Ames iniciou xa na etapa de Xosé Manuel Fernández, concelleiro do Bloque Nacionalista Galego e presente neste encontro, ata pasada legislatura, un significado labor a prol do galego e da súa normalización lingüística, que debemos de continuar hoxe coa máxima implicación da actual corporación amiense, así como dos seus funcionarios e traballadores. Compre dicir que hai uns meses Ames aderiuse á recentemente creada Rede de Dinamización Lingüística, entre cuxos obxectivos figura o fomento da lingua galega no ámbito local.
e o uso da lingua propia de Galicia nas administracións públicas fai que esta adquira un grande prestixio cara á sociedade, tal como reza a web da Asociación de Funcionarios para a Normalización Lingüística. E hoxe Ames, o Concello de Ames, recolle o premio da Fundación Lois Peña Novo, que recibimos como un novo estímulo e acicate para seguir traballando polo galego e por espallar o seu uso entre os propios veciños e as súas relacións coas administracións. Tamén quero felicitar aos outros dous premiados, a profesora Nogueira e o policía Rodríguez Cruz, cos que compartimos esta edición, así como agradecer á Fundación tan notable recoñecemento no nome de todos os amienses. Dende Ames seguiremos traballando nesta liña de protexer e favorecer o uso da lingua galega. E xa para rematar, permítame finalizar cunha cita de Ramón Piñeiro, a quen a Real Academia Galega lle dedicou as letras galegas do ano 2009. Para que unha colectividade humana teña categoría de pobo, para que teña unha unidade íntima e trascendente, ha de ter unha alma de seu. Un pobo ten alma de seu cando posee idioma, e nós temos o galego. Moitas gracias. Premio Lois Peñanovo a Alba Nogueira López. Recolle o premio dona Alba Nogueira. Entrega o premio Teresa Conde Pumpido Tourón, presidenta do Consello Consultivo de Galicia. Boas noites, autoridades, público en xeral. É para min un honor recibir este premio. Para empezar, eu quería agradecer o traballo que ven desenvolvendo a Fundación Peñanovo, nomeadamente o traballo intenso, incesante do seu presidente, de Xosé González, que nestas e noutras iniciativas cada día traballa polo galego. Quería agradecer ao xurado, e moi especialmente a don Ramón Lorenzo e ao profesor Segade, o seu traballo tamén a prol do galego. No caso do profesor Segade, o único profesor que daba as clases en galego cando eu estudiei, o decano dos meus estudos, o vicerreitor dos meus estudos de doutoramento, un profesor que é unha autoridade mundial e que sabe moitos idiomas, pero que sempre nos deu as clases en galego e que fixo que eu creo que hoxe haxa uns cantos máis, non só eu, xa non somos moitos, somos pouquiños, e pode haber moitos estudiantes que salan das clases da Facultade de Dereito de Santiago sen ter nunca unha clase en galego, pero agora xa non é un, xa podemos ser 6 ou 7. Entón, eu creo que a semente foi medrando e agardemos que no futuro medre algo máis. Para min tamén un placer compartir este premio co Concello de Ames, e co señor policía, don Xosé Rodríguez Cruz, e moi especialmente co Concello de Ames, porque unha parte do meu traballo a favor da lingua o teño desenvolvido con xente como o Servizo de Normalización Lingüística, como Rosa Moreiras, como outras compañeiras de Servicios de Normalización Lingüística que están aquí, con Chico Chón, con Susana Mallo, con Anxo Sobriño, que temos coincidido en moitas actividades e, para min, teño aprendido moito delas, fan un labor inmenso cada día nos seus concellos, nas audiencias, nos Tribunais Superiores de Xusticia, co seus traballo como técnicos de normalización lingüística. En todo caso, un honor inmerecido. Eu non fago máis que falar a miña lingua, a lingua na que me criaron os meus pais, Paz e Camilo, na que nos criaron a miña irmán Natalia, e na que eu e Xavier seguimos criando os nosos fillos, a Adriana e a Roy, que son uns intensos defensores do galego. Teño a fortuna de ter deses poucos nenos que no futuro van seguir falando galego en Galicia e que non ceden nin dan un paso atrás a pesar de que teñan 10 e 12 anos. E é un momento complicado este para a nosa lingua. E é un momento complicado. A semana que veñen os expertos do Consello de Europa a ver que fai Galicia no cumprimento da Carta Europea de Linguas Regionais e Minoritarias. E se eu lles falo, desde o punto de vista do dereito, do que se ten feito nestes 3 últimos anos, que é o período que van avaliar, teño que dicirlles que se modificou, o
o Decreto de Educación Infantil de 0 a 3 anos e se reduciron os niveis de protección do galego que había nese tramo de idade, que se aprobou un decreto denominado de plurilingüismo que reduce a presenza do galego nos outros tramos educativos, que se modificou a Lei de Función Pública de Galicia, suprimindo a proba obrigatoria de contidos en galego, de contidos do temario en galego, que na Xustiza se implantou un programa de informático que fai que os xuíces teñan que facer verdadeiras maravillas e tempo doble para dictar unha sentenza en galego. E isto sucedeu nestes anos, e iso que lle imos contar a semana que ven os expertos do Consello de Europa sobre o cumprimento da Carta. E a verdade é que parece que volvemos a aquel poema que me ensinaron no instituto, o meu profesor de literatura galega, aquel Penélope, un paso adiante e outro atrás, Galiza, e a tea dos teus sonos non se move, a esperanza nos teus ollos se esperguiza, aran os bois e chove. E a mí non me gustaría que este fora o futuro para a miña lingua, porque se os galegos non defendemos a nosa lingua, non vai vir ninguén a defendela. Só nos imos defender a nosa lingua. Non van vir os galeses, nin os ingleses, nin os madrileños. Cada un deles defenderá a súa lingua. E eu creo que estamos no tempo, falaba o profesor Segade de naos enlleiras, falaba o profesor Segade do mar, só para rematar, digamos, na confianza de que podamos seguir falando a nosa lingua nós e as generacións futuras e que desde o mundo do dereito contribuamos a eso. Remato tamén con uns versos dun poeta da miña terra, da Costa da Morte, de Rafa Villar, que di: a nosa unha terra náufraga, a nosa unha lingua illa, nos apenas mar aberto. Premio Lois Peñanovo a Xosé Rodríguez Cruz. Recolle o premio Xosé Rodríguez Cruz, entrega o premio don Anxo Lorenzo, secretario xeral de Política Lingüística. Para min é un honor hoxe estar aquí con xente tan relevante, non? Ao meu carón. Doi as gracias ao xurado por ter este reconhecimento conmigo. Direi que todo é inmerecente, non? Hai exemplos, seguro que había exemplos de persoas con máis valores que a min, para estar hoxe aquí, non? Supoño que o xurado acordou conceder a min o premio, bueno, porque levo anos dedicándome a unha tarefa sobre todo de dedicar o tempo libre á etnografía e á antropoloxía, non? Desto xa fai sobre 30 anos, non? E daquela tuve a sorte de encontrar xente como Ferro Rival, que está hoxe aquí, a súa muller, non? Gonzalo Navaza, o meu xefe, que é García Mañá, vale? E outras persoas como Pepe González, Carmen Pérez Paquero, e outra xente que daquela me animaron a organizar os primeiros apuntes que eu tiña desde facía tempo e a publicalos, a ordenalos e a publicalos, non? Ese, digamos, que ese é un pequeno mérito que supoño que o xurado tuve en conta, non? Eu non lle dou máis importancia, non? Na policía hai xente que tamén practica a arte da escritura, non? Incluso temos ali outro exemplo, o xefe de Ourense, o señor Barrera, que é un gran músico, e hai máis exemplos na policía, non? Eu estou agradecido de estar hoxe aquí. Dicíamos o profesor Segade que eu como a rayar tiña que ser moi aberto, non é ao contrario, son bastante parco en palabras, non? Pero quero dar as gracias por esta homenaxe, que xa digo, volvo a repetir que é inmerecente, e que estou hoxe aquí gracias a esas persoas que acabo de nomear e que hoxe comparto este premio con eles. Moitas gracias. Estamos a piques de finalizar o acto e non quero deixar pasar a ocasión para agradecer en nome da Fundación Lois Peñanovo as permanentes colaboracións coas que contamos, sen as cales sería imposible seguir levando a cabo este acto. En primeiro lugar, a Secretaría Xeral de Política Lingüística da Xunta de Galicia, que desde hai anos apoia e anima a nosa iniciativa. A Deputación Provincial de Pontevedra, que nos permite utilizar este castelo e as súas instalacións desde o inicio da nosa andaina.
O Concello de Soutomaior, que nos acolle nestas terras cargadas de historia e que nos unen xa dun xeito definitivo e permanente. As adegas Terras Gauda, e en especial ao seu presidente, don Xosé María Fonseca Moretón, que colabora connosco dende os primeiros anos cun viño galego que a través da súa lingua nos está falando de calidade. A Nova Caixa Galicia, o Concello de Redondela e os moitos compañeiros e compañeiras que en maior ou menor medida fan que todo isto poda levarse a cabo. A continuación, ten a palabra o secretario xeral de Política Lingüística. Amigos e amigas, a Fundación Lois Peñanovo convócanos hoxe, como ven facendo desde hai 17 edicións, a entrega dos seus premios. E malia o tempo transcorrido, fano os seus mentores sen decaer no empeño que os animou inicialmente a estableceren en 1995 estes galardóns. O obxectivo marcado era ben claro, recoñecer o labor, tanto individual como colectivo, daquelas persoas, entidades ou empresas que traballan para que a lingua galega se consolide cada vez máis no eido das administracións públicas, na vida institucional de Galicia e na sociedade en xeral. Compre non esquecer este feito. Paso a paso, os premios Lois Peñanovo van camiño de cumprir en 2 décadas de recoñecementos ininterrompidos a quen dun xeito ou doutro se singularizou polo seu compromiso coa lingua galega no ámbito das administracións públicas. Así pois, permítanme que as miñas primeiras palabras de recoñecemento e de agradecemento lle las dirixa ás persoas que fixeron posible esta iniciativa que hoxe rexorde para mostrarse vizosa á sociedade de Galicia e proclamar que a lingua galega segue viva pola vontade inquebrantable da súa xente e das súas institucións. Parabéns, e parabéns sentidos moi específicos para Xosé González, que, pase o que pase, contra vento e marea, sempre está ao pé do canón desta e doutras iniciativas, como ben sabemos os que estamos hoxe aquí. Na edición deste ano, as persoas que integraron o xurado decidiron, con bo e inapelable criterio, outorgar os premios Lois Peñanovo a unha institución pública e máis a 2 persoas. É a primeira, como saben, o Concello de Ames, do que nos consta a todas as persoas que traballamos no ámbito da promoción da lingua, que se trata dunha institución que non fixo renuncia aos compromisos e obrigas que en materia lingüística ten adquiridos por lei, todo o contrario. E máis, neste caso, a Fundación Lois Peñanovo fixou a súa atención en feitos tan relevantes como que a política lingüística desenvolvida por este Concello, polo Concello de Ames, estivese destinada en non poucas das súas iniciativas a fomentar a transmisión primaria da lingua galega, transmisión familiar, por ser este un obxectivo prioritario dentro das políticas públicas de promoción e fomento da lingua galega. Pero eu quixera destacar tamén, moi especialmente, e ao mesmo tempo agradecer a colaboración directa do Concello de Ames coa Secretaría de Política Lingüística e, polo tanto, coa Administración Autonómica, a través da Rede de Dinamización Lingüística, como xa comentou antes o alcalde, unha iniciativa da Xunta en colaboración coas entidades locais que nace coa vocación de compartir, coordinar e promover os esforzos e os recursos para a promoción da lingua galega desde o ámbito local. Como membro da rede, o Concello de Ames está axudando a construir un marco de colaboración estable entre as administracións autonómica e local para avanzar na extensión social do galego a través da rede, da que forman parte xa máis de 80 concellos de toda Galicia. Por iso, quero trasladarlle públicamente o meu agradecemento e as felicitacións por este compromiso decidido coa nosa lingua. Homenaxéase hoxe tamén, por méritos máis que sobrados, a dona Alba Nogueira López, autora de case un centro de traballos científicos e de divulgación publicados en libros, revistas especializadas e xornais. Que se deteña nesta extensa bibliografía, axiña reparará en que hai 2 temas que son nesta coñecida profesora de Dereito Administrativo da Universidade de Santiago de Compostela, lugares especialmente frecuentados por ela. Refírome á lingua galega e ao medio, 2 factores que hai xa máis dunha década que camiñan da man, especialmente cando se fala da diversidade lingüística global como unha parte da diversidade das cousas e seres que forman o noso planeta. 2 temas que nos falan as claras das tesituras intelectuais e éticas de dona Alba Nogueira. Parabéns. E o terceiro homenaxeado, don Xosé Rodríguez Cruz, persoa na que se acumulan méritos máis que sobrados para recibir
tan distinguido galardón, méritos que as persoas que compoñen o xurado desta 17ª edición souberon ver. Don Xosé Rodríguez Cruz é unha persoa de notable curiosidade intelectual que é tanto como dicir que non deixa de facerse preguntas. No seu caso, para responder a tantas preguntas, bota man das ferramentas que lle dan a etnografía e a antropoloxía. Pero o seu non é cousa do neopositivismo inconsecuente. Para el, o coñecemento é unha forma de compromiso, ben co seu país, ben coa súa lingua. De aí que no seu traballo profesional, que desenvolve no ámbito policial, manteña desde hai moitos anos unha actitude de compromiso coa lingua galega. Parabéns tamén para don Xosé Rodríguez Cruz. Remato xa, desde as institucións apoiamos que o galego, desde todas as institucións apoiamos que o galego teña unha presenza sólida en todo tipo de sectores e ámbitos institucionais e sociais, como, por exemplo, a administración pública, evidentemente, e tamén, por exemplo, os medios de comunicación. É moi negativo para o galego que iniciativas de fonda relevancia para a normalización lingüística non teñan continuidade no tempo, mesmo cando contan cunha importante axuda institucional. Eu, desde logo, como sociolingüista, sei perfectamente a importancia de que Galicia conte cun sistema galego de comunicación, de radio, televisión, audiovisual e internet, que se exprese en lingua galega. Feitos como este, a non continuidade no tempo de proxectos de fonda relevancia para a normalización lingüística, deben levarnos a reflexionar e a deseñar proxectos sólidos que poidan ter permanencia no tempo, estando ben asentados e conectados coa sociedade galega e que conten co apoio das institucións públicas. Señoras e señores, esta que estamos a celebrar hoxe constitúe unha festa da lingua viva que latesa nos concellos, nas aulas das universidades e nas comisarías de policía. É unha festa na que todos e todas nos miramos en tres modelos de facer país para afrontar o futuro con ilusión. Ese futuro que don Álvaro Cunqueiro, de quen se cumpren neste 2011 30 anos do seu pasamento, augurou esperanzador e próspero para a lingua galega. Que así sexa. Moitas grazas. Peña Novo foi un licenciado en Dereito e exerceu de abogado. Cal é a situación neste momento do galego na universidade, en concreto na Facultade de Dereito? Bueno, na Universidade de Santiago depende moito dos centros e, de feito, Dereito non é dos centros onde máis presenza ten o galego, tampouco é dos piores, pero neste momento debe haber ao redor dun 20% das aulas como moito, dependendo das áreas de coñecemento. Hai áreas de coñecemento onde hai máis presenza, outras que menos, pero bueno, entre un 15 e un 20% sería o máximo que se acada de presenza do galego nas aulas, e iso con unha variabilidade moi grande, é dicir que simplemente con que un profesor pasa a outra situación, como pasou ano pasado en Dereito Financeiro, pois descendeu un 10%, porque el daba todas as súas aulas e entón pois subía moito a media da súa área, pero pode baixar moi rapidamente. Vale. Que medidas se necesitarían para promover o galego na Facultade de Dereito e na Universidade en xeral? Ben, fai falta facer un esforzo de formación, que xa se está facendo do profesorado, pero eu creo que sobre todo fai falta un esforzo de concienciación e de que non callen os prexuicios que neste momento na sociedade cada vez son maiores. O mundo do dereito, especialmente a administración de xusticia, eu creo que é especialmente refractaria, é dicir que eu creo que habería que facer un esforzo na xudicatura, que o destino natural ven por ser xuíces, ven por ser abogados da maior parte dos nosos licenciados, dos que non son empregados da administración pública da Xunta ou da Administración Xeral do Estado. Entón, eu creo que faría facer un esforzo na Administración de Xusticia, fundamentalmente. En este momento en que a situación do galego sabemos cal é crítica, que argumentos pensas que se precisan para a súa promoción? Eu creo que o argumento é que o saber non ocupa lugar, cantas máis linguas se saiba mellor, e desde logo que eu creo que se nós non defendemos a nosa lingua non a van vir defender de fora, e entón nun momento en que todo o mundo está tan concienciado pola diversidade ecolóxica, a diversidade lingüística é tanto máis importante. Entón, igual que temos que protexer que todas as especies do mundo animal ou vegetal permanezan, temos que intentar que todas as especies lingüísticas, que toda esa diversidade lingüística tamén se manteña.
Concello de Ames ten un servicio de normalización que é polo que se le premia. Considera vostede que ten sentido manter un servicio de normalización? Pois eu creo que sí, que ten sentido ter manter este servicio de normalización, un servicio que ven funcionando dende o ano 2006, cando o exconcelleiro Xosé Manuel Fernández iniciou esta laboura. Nós, como Concello, e dentro do noso compromiso, seguiremos mantendo este servicio. Un das tarefas onde destacaron foi o traballo coa comunidade inmigrante. Cal é a recepción e como se traballa? Pois a comunidade inmigrante que temos en Ames, tanto no Miadoiro como en Bertamiráns, ten unha boa percepción do que o galego, deste servicio de normalización dos obradoiros e dos cursos que se fan en galego, e tamén neste senso, aínda que agora xa son menos os inmigrantes que veñen ao noso concello, pero os que sigan vindo e os que ahora mismo están xa asentados, se seguirá mantendo eses cursos para que podan seguir relacionándose, para que podan seguir integrándose na sociedade de Ames. En un concello como das dimensións de Ames, que proxectos e iniciativas a prol da normalización se precisarían? Pois eu creo que hai que seguir traballando na liña da xente xoven. Ames é un concello moi xoven, hai que ter en conta que en Ames nace e se incorpora ao padrón do concello un neno cada día, temos en torno aos 390 nacementos ao ano, e creo que debemos seguir apostando polos xóvenes no noso concello, así como seguir traballando nesa relación e neses canles que hai que seguir mantendo cas asociacións empresariais e cas asociacións de toda a índole que temos no noso concello. Dende un punto de vista da etnografía e da antropoloxía, que función realiza o galego na comunidade galega? Bueno, eu teño que dicir que son natural dun concello rural, non, de interior de Galicia, non? Entonces, bueno, eu xa de pequeno, digamos, no relacionado coa lingua, practicaba o idioma galego, non? Foi isto xa cando pasei a escola, a policía, que é o meu traballo que teño agora, non? É fundamental, por suposto, porque no que a min atinxe, eu que trato de recopilar todo relacionado con o noso idioma, non? A todas as palabras que poden ter un risco de esquecemento, entón eu que fago é, eso, tratar de recollelas, recopilalas, ordenalas, e, se na medida posible, publicalas, non? Se non é posible, sempre van a un banco de datos, a institucións que se dedican a recompilar ese tipo de información, non? E iso é, a importancia ten a toda, por suposto, porque son palabras que están relacionadas con traballos que hoxe moitos deles están esmorecendo, non? E actividades tamén que hoxe o mundo está cambiando continuamente, entón esas palabras esmorecen. Nacen outras, pero esas palabras compre recopilalas. Comentaches que traballa de policía. Cal é neste momento a presenza do galego no corpo policial? Na policía, o que é con relación á nosa comunidade, hai moito galego, non? A nivel en España, xa non digo Galicia, non? En Galicia tamén hai xente que non é nativa de aquí, non? Pero, bueno, na policía hai moitos. Ten moita importancia. Entre nós, o idioma vehicular é o galego, non? Incluso en comunicacións, en moitas plantillas, se utiliza nas mensaxes que damos nós do noso traballo, utilizamos o galego, non? Hai xente que non é nativa, non lle é extraño, non? Pero, bueno, as conversacións internas, incluso xa digo, a través da emisora, moitas comunicacións efectúas en galego, non? Xa para rematar, que significa para vostede recibir este premio? É un premio moi importante, tamén. Seguro que xa lle dixen a algún membro do xurado que coñezo, que ao mellor había xente que o merecía máis que a mí, non? Pero de gran importancia, non? Sempre che que reconecen a labor que faz. Eu dedicome a isto nos ratos libres, non me dedico de cheo a elo, non? Eu tiño o meu traballo e sempre que podo sacar algún tempo libre, dedicome a elo. Daí, ten saído publicacións, artigos e iso, non? E, por suposto, que de gran importancia para min e de gran satisfacción, por suposto. Esta situación que se vive nos medios de comunicación, como observa o peche de medios en galego, que medidas se poden adoptar para favorecelos? Que peche en medios de comunicación en galego unha mala noticia, unha pésima noticia desde calquera punto de vista, non? É dicir, tampouco temos un sistema de comunicación en galego o suficientemente amplo e diverso como para non poder ver este tipo de situacións de peches como algo claramente negativo para a lingua, non? Para a lingua e para o sistema galego de comunicación, non?
Pero tamén, ao mesmo tempo, temos que ter moi claro que os medios de comunicación nesta sociedade na que vivimos son medios, agás no caso dos medios públicos, o resto todos son medios privados que responden a estrategias empresariais e intereses empresariais e, evidentemente, desde as institucións públicas o que facemos cos medios de comunicación privados é, no caso dos medios que emiten ou que producen información en galego, é axudarlles, non? É dicir, prestarlles o máximo apoio posible, pero sempre tendo en conta que son proxectos privados e proxectos que responden, como digo, a unha lógica empresarial. Unha lógica empresarial que eu creo, como comentei antes na intervención, que teñen que ser lógicas sólidas como proxectos empresariais e tamén como proxectos sociais. E, polo tanto, teñen que estar ben asentados na sociedade, teñen que contar cun apoio social suficiente, por suposto, cunha solidez empresarial importante, e iso, desde o meu punto de vista, só pasa cando estes medios de comunicación que emitan e que produzan información en galego conecten coa sociedade, respondan aos intereses da sociedade e conecten con ela. Non? É dicir, non hai outra solución, non hai ningún tipo de atallo do outro tipo. Non? Por lo tanto, volvendo ao principio, pareceme sempre unha mala noticia que pechen medios en galego e ao mesmo tempo temos que favorecer desde a sociedade, desde as institucións públicas, que os medios que haxen galego teñan a suficiente conexión e a suficiente potencia como tales proxectos para que poidan seguir existindo. Falamos de medios privados, no lugar dos medios públicos vaise manter o galego como a lingua oficial da Compañía de Radio e Televisión e a única lingua vehicular. Nestes momentos, no Parlamento de Galicia, estáse debatendo a nova lei da Compañía de Radio e Televisión de Galicia, que sustituirá a lei do ano 84, e non hai, por parte de ninguna das formacións políticas do Parlamento, unha opinión diferente a que había cando no ano 84 se fixo a lei original, é dicir, que o galego vai ser a lingua vehicular da Televisión de Galicia. Non hai unha opinión noutra dirección.